Esta mañá era presentada a 24 edición do Torneo Internacional de Taekwondo Cidade de Ribeira, que organiza o Club Natural Sport en colaboración co Concello e a Federación Galega de Taekwondo. A cita terá lugar esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo, no pabillón municipal da Ciaiteira, cunha participación duns 800 loitadores, chegados dende diferentes puntos de todo o ámbito nacional, e mesmo Portugal. O torneo será a segunda prova ranqueable para o campeonato galego, nas categorías de combate cadete, júnior e absoluta, aínda que haberá tamén participación para as categorías infantil, precadete e máster. Este é o segundo ranqueable da tempada, o primeiro tivemos a semana pasada en Moaña, no calo o club ganou en case todas as categorías, absoluta, júnior, precadete e xeral eh, empezamos o ano como rematamos o ano pasado e, eh, bueno, queremos dar o mellor de nós en, en nosa casa. Sempre nos gustou moito competir aquí. A veces a presión que eso engado aos nosos deportistas pois nos pesa un pouco, pero, bueno, agora mesmo temos un equipo moi feito e queremos, queremos dar o mellor de nós aquí. Confirmamos a presencia da nosa medallista mundial Noa Romero, vai a competir. Eh, chegou o sábado de Corea despois de casi 15 días fora e e eh, vamos, onde fixamos algunha sesión de descarga iso tamén e eh, estará para competir en Ribeira xa que en 10 días, 12 días tanto ela como Irene Montemuño e Javier Otero membros do, do club van a formar parte dunha concentración ca selección española porque foron eh, seleccionados para o europeo sub-21, o isto sea, é un, un no parar Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, agradecendo o traballo que realiza o Club Natural Sport na organización dun evento destas características, co que se busca a promoción dun deporte como o taekwondo, con gran tradición no municipio. Para benizar ao Club Taekwondo Natural Sport pola organización deste evento oito anos máis, xa nesta 24 edición, como decía antes, tamén podes decir que o Concello de Ribeira está con eh, decidido a seguir apostando tanto polo deporte ou tamén apoiar eh, o Taekwondo de Ribeira porque é o primeiro un dos clubes máis importantes que temos na cidade e tamén pois eh, acabando e representando a Ribeira e, en diferentes ámbitos tanto estatal, europeo e internacional, entón é pois eso, decir que seguimos apoyando o Taekwondo e o deporte de base en Ribeira. Como xa é habitual, o club aproveitará a realización deste torneo para homenaxear a diversas figuras e entidades. O recoñecemento este ano irá para as Tanxugueiras, Ana Peleteiro, os equipos olímpicos españois de Taekwondo e para Taekwondo, o deportista local Abraham Benítez e a atriz Susana San Pedro.